As malas relacións existentes no núcleo de Esquerda Unida en Vilagarcía continúan dando que falar. A recente expulsión de Miguel Alves e Ramón Bueno foi a decisión máis lóxica tendo en conta a situación de ruptura do grupo municipal, segundo asegurou o voceiro da formación na vila, Suso López. Evidentemente, por moito que se diga, a situación era insostible. Non se pode tolerar cuestións de ataques persoais e de insultos como sucederon ao principio deste conflicto. Para López, na práctica, esta situación non debería afectar ao traballo do partido. Pois o problema que tiñamos en Esquerda Unida, que viñamos arrastrando de fai tempo, era unha situación de ruptura no grupo municipal, que evidentemente este paso que anunciou a Executiva Nacional do partido en Galicia o que vai facer é aportar unha solución, ao menos, a futuro, que nos permitirá poder deseñar o traballo tanto da agrupación local como do grupo municipal no Concello de mellor maneira, máis solvente como ata agora, que estaba a cousa, pois, temos que recoñecer que frenada, e non trabamos con liberdade. O feito de que Alves non entregue a súa acta como concelleiro, segundo López, non vai afectar ao rendemento do Grupo Municipal de Esquerda Unida, xa que para o voceiro dende xuño do ano pasado xa estaba funcionando como concelleiro non adscrito. E o que marca a legislación, no caso de que Miguel Alves non renuncie a súa acta, como parece ser que anunciou, pois vamos a traballar como ata agora. Miguel será un concelleiro non adscrito ao Grupo Municipal, e digo, de facto, dende o mes de xuño do ano pasado xa o estaba sendo. Era un concelleiro non adscrito ao Grupo Municipal porque en numerosas ocasións, ademais, manifestou que non recoñecía o Grupo Municipal. O cal, no traballo diario noso como grupo, cambiarán un pouco as cousas. Como agrupación, temos a oportunidade de dar outra forma de ser e recompoñer esta organización. López asegura que as organizacións están por riba das persoas e pide a afiliación unha maior implicación para continuar traballando polo proxecto de Esquerda Unida.